O Centro de Información á Muller da Mancomunidade de Municipios da comarca de Verín ven de estrear un vídeo que forma parte dunha campaña de sensibilización sobre a corresponsabilidade e a carga mental que representan as tarefas do fogar e os coidados que na súa inmensa maioría recaen sempre sobre as mulleres. Cando vivía ca miña parella, ao principio facíamos todos xuntos. Logo, co tempo, comecei a asimilar de que só tiña que facer eu. Que se a cociña, que se os baños, que se a lavadora, que se fregar os cacharros. Un día veu o meu pai a casa e díceme: «Ai, nena, que bo mozo tes ao lado, que te axuda a facer as tarefas da casa». Ao final acabámoslo deixando, claro está. O vídeo está protagonizado por 3 mulleres e 3 homes, actrices e actores da comarca que coas súas testemuñas invitan á reflexión e a provocar un cambio nas dinámicas familiares e de parella. Hai uns días que puxen a miña primeira lavadora. Para min antes era unha máquina de ciencia ficción. Non sabía nin a que botón había que darlle, non sabía onde había que pôr os avisantes e o detergente. Era unha loucura. Pero ahora xa me sale sin pensar, como si nada. Bueno, ás veces. Siempre pensé que las actividades extraescolares eran cosa de mi pareja. Por un motivo u otro me ha tocado a mí venir. No sé qué tengo que hacer. Hola. Buenos días. ¿Es clases de armonía? As historias presentadas son adaptacións de situacións recollidas en entrevistas realizadas previamente. O día que decidín que a miña parexa tamén participara nas tarefas do fogar, ese día firmei a miña propia declaración de independencia. Hasta aquí cheguei. Esta campaña do CIM da Mancomunidade levouse a cabo xunto a outras iniciativas coa finalidade de sensibilizar sobre os coidados como a un dereito desde a óptica da igualdade entre homes e mulleres, fomentando o reparto de tarefas domésticas e os coidados familiares, unha iniciativa subvencionada polo Plan Corresponsables do Ministerio de Igualdade.